Boas, mister, que tal, como estamos? Xa na recta final da Liga, nun encontro moi importante que se vai disputar este domingo no Couto, en Ourense, contra o UD, ás 12 da mañá. Un encontro que catalogado xa como unha final, como que di o propio nome das palabras, onde eles se xogan moito, pero nós tamén, o tema de sacar puntos para o playoff. Como ves o equipo de cara a este fin de semana? Boas tardes. Vexo ben. Eu tampouco calificaría como unha final. Quedan seis xornadas. Para eles, evidentemente, é moi importante porque teñen que xogar contra moitos equipos de arriba. Mentras sigan mantendo esa distancia co Villalbés, bueno, están cómodos, non se poden permitir un tropiezo, intentarán no levar o máis alá posible. Para nós é un partido para ir con ilusión, para ir con gañas, para intentar demostrar que somos capaces de gañar no campo do líder. É un rival moi difícil, solo leva unha derrota. No seu campo, creo que desde que o fixeron novo, cambiaron o céspede, non perderon ningún partido, nin o ano pasado tampouco. Entonces, bueno, é un reto máis que superar este ano, con moita ilusión e moitas ganas. E como ves o equipo? Hai lesionados? Están todos listos para a convocatoria? Non, temos a dúbida de Jaichenko, que non está ben, e despois tuvemos a mala sorte de ter a baixa de Sergio Prieto, que é unha pena. Esta semana, que é moi importante para nós, temos 3 partidos, temos moitos xogadores con 4 amarelas. Bueno, era moi necesario, pero bueno, tivo unha pequena lesión muscular, esperemos que sea o menos posible e telo de volta, porque nós con todos os xogadores xa demostramos, somos un equipo moi bo. En canto empezamos a ter baixas, é certo que non temos a profundidade de plantilla que pode ter o de Ourense, notamos. Falando xa un pouco do que ven a ser toda a semana de partidos, que falaremos nas previas respectivamente de cada equipo, como se prepara nunha semana tan intensa como que nunha semana vai haber 3 partidos e por medio de estrementos? Bueno, pois preparando a de mellor maneira posible, a nivel de hai que acurtar as sesións, hai que facer moito traballo de recuperación, hai que facer as previas e os pospartidos, os análisis máis rápido. Bueno, todo máis profesional, hai que dedicarlle máis horas. Bueno, era unha semana que para nós eu creo que podíamos ou esperemos salir ben dela, porque contamos sempre con todos os xogadores, hai moitos xogadores en dinámica, somos dos equipos que máis xogadores temos en dinámica, que máis minutos teñen todos os xogadores da plantilla, rotamos moito. Entonces, bueno, eso nos venos ben, pero é certo que ter baixas se nos complica a vida. Esperemos non ter máis, a ver se xestionamos ben o tema da xente que ten 4 amarelas. Como contaba ao principio da prensa, moi importante esta fin de semana, este domingo. Quero que lle envíes un mensaxe á afición, porque é un partido que, a verdad, eu non o perdería. Bueno, un partido ilusionante, un partido parece que non vai chover, parece que vai facer bo tempo. Bueno, un partido para ir a Ourense, que ao fin e ao cabo está cerquiña, para estar todos xuntos, vai ir bastante xente da estrada, para disfrutar do club, para disfrutar deste ano. Intentaremoslo facer o mellor posible, intentaremos ser o máis valente que podamos no Couto, que estén orgullosos de nós. Vamos intentar facer un bo partido e intentar gañar. Moitas gracias. A vos.